la Xunta de Galicia e a Comisión de Coordinación del Segmento Regional del Norte de Portugal. Por lo tanto, para eso hay falta, aparte de los compromisos que tiene que cumplir Portugal, que se cumpla una parte española, por tanto, señora, o actual tren CERTE, entre Vigo y el Porto, que tiene materia de documento. Entonces, son esfuerzos ahora con las autoridades del norte de Portugal para el traslado de este documento a todos, para seguir un procedimiento para cumplir este objetivo, creo que hacemos OSI, para que se define este nuevo trazado. Recuerdo que son casi 15.000 vehículos diarios que utilizan ahora mismo esta licitación o proyecto de ejecución del trazado, no de OSI, sino de lo que ya estaba aprobado anteriormente, adquisición de centros de proceso de datos de servidores a disposición de su encomienda de ir adaptando este nuevo servidor. OSE tamén a proposta da Dirección Xeral da Asesoría Xurídica, que dependen, como saben, da Presidencia da Xunta de Galicia, acordamos solicitarlle o Consello Consultivo de Galicia que emita dictamen, preceptivo deste dictamen, sobre a posibilidade de que a Xunta interpoña un recurso de inconstitucionalidade contra a Lei Orgánica 1/2024 de Amnistía. Sabe que a jurisprudencia recoñece ás comunidades autónomas a capacidade de interpoñer recursos de inconstitucionalidade ou ben cando entenden que se está menoscabando as súas competencias ou tamén cando entenden que debe ser restablecido o orden xurídico constitucional porque este non restablecemento supón un perxuicio para a comunidade autónoma. Os motivos nos que se basea a asesoría xurídica para solicitar este dictame ao Consello Consultivo son varios. Por resumirlos, o primeiro é que a asesoría xurídica entende que a Lei de Amnistía contradí artigos da Constitución, por exemplo, o artigo 9.1, que establece que todos os cidadáns e os poderes públicos están suxeitos á Constitución e ao resto do ordenamento xurídico, entende a asesoría xurídica que non se produciría esta circunstancia con a Lei de Amnistía, tamén porque a asesoría xurídica interpreta, e isto tamén o fixo o Consello Xeral do Poder Judicial, que esta lei ten varios artículos que incurren en arbitrariedade. Terceiro motivo, porque choca frontalmente con o principio de igualdade, xa o explicamos varias veces, igualdade territorial, xurídica e económica. Tamén porque entende a asesoría que se vulnera o principio da separación de poderes, porque deixa sin efecto decisións firmes adoptadas polo poder judicial respecto a persoas concretas. E o quinto motivo, porque se entende que o obxecto de ampliación o obxecto de perdón de aplicación é demasiado amplio e indeterminado e, polo tanto, o principio de seguridade xurídica se ve seriamente comprometido. Por tanto, concluyo este informe que existen razóns de abondo para que a Comunidade Autónoma de Galicia actúe na defensa do Estado de Dereito e, polo tanto, solicita previamente o dictamen do Consello Consultivo de Galicia.